En menos de un minuto, voche dar 4 datos para entender cómo quedou Galiza tras 4 legislaturas de gobernos de dereitas do Partido Popular. 13 anos de Alberto Núñez Feijóo e 2 de Alfonso Rueda, o novo candidato. 1. Educación. Dende 2009, estes dous presidentes pecharon 263 centros de ensino público. É dicir, 2 de cada 10, e sobre todo, colexios e institutos. Autorizaron a creación da primeira universidade privada de Galiza, promovida polo banco que xurdiu da fusión das dúas caixas galegas, e retiraron a gratuidade dos libros de texto, algo que, agora, prometen recuperar malia teren votado en contra en sucesivas ocasións. 2. Sanidade. Dende 2009, a Xunta do PP pechou 5 centros médicos e 13 hospitais, reduciu case o 15% de camas disponibles e conxelou a contratación de persoal médico en atención primaria, dando como resultado que a media de espera para unha cirurxía sobrepase xa os 2 meses e chega a case 4 en áreas tan sensibles como a neurocirurxía. 3. Economía. Malia facer alarde da súa sintonía co sector privado, só dende 2014 desapareceron de Galiza máis de 2.200 empresas, a maior parte sociedades anónimas, e reduciu a súa poboación activa en máis de 70.000 persoas. Por iso, é comprensible non só que non consigan frear a sangría demográfica, senón que máis de 637.000 galegas e galegos sigan vivindo en risco de pobreza, é dicir, case un 25% da poboación. E todo isto non se adoita coñecer polo candado informativo que o PP impón os medios de comunicación hexemónicos no país. E como fai? 4. Pois pagándolles os soldos. Son 2023, a Xunta repartiu 19,5 millóns de diñeiro público a maior parte a dedo a prensa afín. Ademais, os traballadores e traballadoras da tele e radio públicas levan case 6 anos de folga, a maior da historia do país, denunciando a manipulación que se lles obriga a facer dende a dirección escollida a dedo por Feijóo. Así que non che enganen coa propaganda.